ten ahora. Esta é unha de Lugo. Esta é unha de Lugo. ¡Bravo! ¡Viva Lugo! Bueno, ela é Stephanie Clay. Alguén lle pode sonar algo por onde van os tiros? No, ¿No? pero dale, queremos vela. Sí, tú que tes prisa, que nos cortamos solo. Bueno, ela é Stephanie Clay, que a súa fantasía... ¡Buena clase, tías! ¡Un aplauso! Ay, espera, que te axudo, espera. Non coñeces esa música todavía? Vamos a axudar. Aquí no medio, que era la... Ay, no, ay, mami, ¿qué será lo que tiene el negro? ¡Aplauso! Soñadores, la verdad que ir a clase cada día es un rollo. Estoy deseando que sea fin de semana para ir a perrear, porque ya no puedo más. 1, 2, 3. Menos mal que mañana ya es viernes. Un besito.